Estamos aquí no Carreiro do Rollo, fixemos unha reforma deste carreiro porque atopámonos cun espazo bastante degradado, os peches tradicionais que conforman este rueiro tamén está un pouco desestructurados, e o fin, digamos, principal foi poñerlle un pouco de orde, buscar un punto de conexión. O que había aquí, que era un gran castiñeiro que desgraciadamente tivemos que desfacernos del porque estaba enfermo. Este é o corazón, digamos, do proxecto, que é unha pequena praza pública que conformamos aquí en torno a este castiñeiro, un banco que abrazase ese castiñeiro e que conformase un pequeno espazo público de reunión. Un dos puntos que tivemos que tratar pois un pouco acondicionar todos estes peches tradicionais. Había muros de contención tradicionais de pedra, de pastas, pois tivemos que ordenalos un pouco, poñelos en valor, porque creíamos que tiña un certo valor paisaxístico. Tamén utilizamos muros de formigón, para conter as terras que antes invadían o carreiro, para poder utilizalo en toda a súa dimensión. En todos os accesos funcionamos coa mesma solución, é dicir, que conformar un banco na entrada para evitar o acceso dos vehículos, porque transformamos este antigo espacio utilizado polos vehículos nun espacio peonil, unhas letras refundidas no formigón, o acceso anunciando o Carreiro do Rollo. Transformamos o espacio nun espacio máis luminoso porque colocamos uns pequenos báculos de iluminación para transformar o que era un dos puntos negros grafiados, digamos, no Concello de Salceda como punto negro de risco, posibles agresións sexuais ou abuso ás mulleres, transformarlo nun espacio luminoso. Por todas estas cuestións que comentei, nos deron un recente premio Grande Area, e, estamos bastante contentos, como salcedense, como arquitecto, super contento, e, convídovos como veciño de Salceda a visitar o Carreiro.